grupo vocal Solo Voces únese á celebración dos 20 anos da Muralla de Lugo como Patrimonio da Humanidade. Precisamente nun 30 de novembro no ano 2000, recén coñecida a noticia, por casualidade saíamos para a Praga, onde seríamos recibidos polo alcalde da cidade e levábamos, da parte do noso concello, representando o noso concello, unha carta de saludación do noso alcalde, entonces Xosé Clemente López Orozco, e máis unha cerámica representando a nosa muralla. Éramos así embaixadores da noticia.